Gracias, Dolores. Bueno, pois visto que estes dous escritos presentados por Somos Ribadumia non se adapta en principio á realidad según estes informes, vamos a dar comenzo a esta sesión. Se me permite un inciso. Gracias, se me permite un inciso respecto da documentación que estamos a falar, e como xa ven sendo tan reiterativo o que en todos os plenos teñamos protestas ao respecto de que si chega, si non chega, pois unha vez máis reiterarlle a pulcritud no envío da documentación. Non sei si é problema de quen non recibe, de quen non envía ou de quen sea, pero o que sí está claro é que sigue habendo problemas. Pero por outro lado, tanto o PSOE como o Partido Popular comisionamos a Enrique Ubiña, que era o que tiña disponibilidade de tempo para acercarse ao Concello onte pola mañán para recabar información sobre un dos puntos da orden do día, que era o do dar conta. Foi informado no Concello, según me fai chegar, de que non había esa documentación a disposición dos concelleiros. Entonces, solicitaríamos que se retirase da orden do día. Cando cheguemos ao dar conta, comentamos. De todas as maneiras, queda claro e evidenciado, ademais, que os informes que nos pasaron as empresas, que nos pasou a empresa, pois a verdade é que de algunha maneira contradice o escrito presentado por Somos Ribadumia, e nós vamos a dar credibilidade ao informe da secretaria e tamén ao informe da empresa que de algunha maneira pois leva a cabo ou xestiona precisamente o bueno, toda a informática, programa informático do Concello de Ribadumia. Sí, estou me referindo a outro punto, é un informe cando que cheguemos aí nese punto, secretaria, donde cando cheguemos aí nese punto, nese último apartado di nesta secretaría Martín, cando non cheguemos consta, a ese punto, non consta documentación do punto 10 da orden cando do día cheguemos a ese punto, conta. Cheguemos a ese punto aclaramos a cuestión. Estoulle dicindo que si non se retira ese punto, Martín, non vamos a poder seguir Martín, eu creo que este análisis de introducción antes de empezar o pleno era precisamente para aclarar e de algunha maneira poñer en dudas o informe ou escrito presentado este por Somos, informe oficial e creo de que quedou David, suficientemente claro. David, é un vamos informe, a dar comenzo, secretaria, que a secretaria vamos está a dar aquí, comenzo, está aquí presente, pode vamos a dar ela. comenzo. Emiteu este informe donde di que non estaba a documentación a disposición dos Vamos a dar comenzo, vamos a dar comenzo. Si sigue nese empeño de ter a verdad sempre a seu favor, nós evidentemente moi a noso pesar vámonos a levantar e marchamos. Sin se usted non problema entra en ningún. razón ni siquiera con documentos, non Cando podemos facer cheguemos nada. ao punto 7 ou ao punto de dar contas ao punto número 10, entonces falamos. Sentindo moito, eu abandono, non sei se alguén máis quere añadir algo, eu Vale, quedou claro que os escritos presentados ou o escrito presentado por Somos Ribadumia, eu quedou claro que perfecto. E ademais ese informe parcial. Porque Bueno, é que máis deso xa non se pode. Hai unha cuestión que se pode certificar que se nos entregou a convocatoria, non que se nos entregou a documentación, que é un fallo, non é un fallo noso. Nos remitímonos ao informe, Enrique. Hai documentación que non podemos consultar. Enrique. David Castro. Hai documentación que non Enrique, podemos consultar. si non queredes estar no pleno, pois non pasa absolutamente non. Miras o que está aí, verdad? Aí tes todos os Perfecto. puntos. Si eu son capaz de entrar, ti tamén. O que pasa que queres facer o circo que queres facer. A documentación do punto. A documentación. A documentación do punto. Enrique. Da conta non está E ti sabes se hai documentación? Porque primeiro terás que esperar ao mellor non hai documentación, non hai informe. Pero hai un punto sin informes. É que non ti das conta de algo, non ten por que haber informes. No. Claro que sí, Enrique, é que non vos adaptades. No, o que non é é o que facedes vos. É clara, a documentación íntegra en secretaría. Vólvoche a dicir. Señor Enrique, se vostedes consideran que eso é a maneira de proceder, perfecto. Apagamos ese micro, no? Apagamos ese micro. Dolores, vamos a dar comenzo a esta sesión. Sí. Sí, sí. E vindo ter aquí. Sí, podedes sentar por aí. Porque. Vamos a dar inicio a esta sesión, sesión ordinaria, cos seguintes puntos da orde do día, no día de hoxe, 4 de novembro de 2021, cos seguintes puntos da orde do día. Primeiro punto da orde do día, que sería a aprobación da acta do 20 de octubre de 2020. Esta, bueno, acta do 22 de octubre, 22 de octubre de 2020. Algunha aclaración ou observación por parte de IR? Nada, pasamos a votar este aprobación da acta do 20 de octubre, do 22 de octubre 2020. Votos a favor? Abstencións, cero. Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que é a aprobación da acta do 20 de abril 2011 en sesión extraordinaria celebrada polo Pleno Municipal con data 20 de abril 2001. Bueno, esta acta foi gravada, bueno, está a disposición, bueno, según a ligación os códigos de verificación indicada na acta do pleno. Algunha aclaración ou observación por parte de Independientes do grupo? Votos a favor. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que é a aprobación da acta do 6 de maio de 2021, acta de sesión ordinaria celebrada polo Pleno Municipal con esa fecha 6 de maio de 2021, tamén en grabación completa. Bueno, según se indica na acta do pleno, pois aí aparece pois a ligación aos códigos de verificación desta sesión. Algunha aclaración ou observación por parte? Pasamos á votación. Votos a favor. En contra, cero. Abstencións, cero. Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que é a aprobación da acta do 1 de xullo de 2021. Esta acta sesión extraordinaria foi celebrada polo Pleno Municipal, pois eso, o 1 de xullo de 2021, e bueno, tamén foi unha grabación completa, grabación que, bueno, que según indica na acta do pleno, pois tamén es códigos de verificación para poder, pois de algunha maneira, pois observala. Algunha aclaración ou observación? Votos a favor? Abstencións, cero, en contra, cero. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que é a aprobación da conta xeral do orzamento 2020. Comenta o punto a secretaria interventora Dolores. Se dá lectura al resumen del estado de tesorería a 31 de diciembre del 2020, del remanente de tesorería. Fondos líquidos, 652.029,64 euros. Derechos pendientes de cobro, 2.709.101,62 euros, de los cuales 1.483.201,86 corresponde a presupuesto corriente, 1.178.545,11 corresponde a presupuestos cerrados y 47.354,65 corresponden a operaciones no presupuestarias. Obligaciones pendientes de pago, 391.875,74, de los que 235.812,97 corresponden a presupuesto corriente, 36.658,57 a presupuestos cerrados y 119.404,20 a operaciones no presupuestarias. Partidas pendientes de aplicación, menos 251,35, de los que 251,49 corresponde a cobros realizados pendientes de aplicación definitiva y 14 céntimos a pagos realizados pendientes de aplicación definitiva. Esto da un remanente de tesorería total de 2.969.004,17 euros. Aquí habría que tener en cuenta saldos de dudoso cobro 713.111,56, exceso de financiación afectada 639.057,95, da un remanente de tesorería para gastos generales de 1.616.834,66. Remanente de incorporación obligatoria para gastos generales 145.464,37 y remanentes a incorporar por gastos de financiación afectada 570.860,26, da un remanente de tesorería final de 900.510,3 céntimos. Algunha aclaración ou observación por parte de IR, Pilar? No, a ver, en principio que falamos sempre cando se traen as contas, non deixa de ser un documento contable que reflicte o que é a execución do presuposto durante o ano anterior, entonces simplemente un trámite que hai que pasar que xa foi a comisión informativa, sin máis. <clears throat> Pasamos a votar este punto número 5 da orde do día. Votos a favor. Abstencións 0, en contra 0. Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que é plan de prevención de incendios. Comenta o punto a concelleira e portavoz Pilar Martínez. Eu, si me permitides, antes de empezar a expoñer este punto, xa o iba a dicir no anterior, pero despisteime. Quixera que comprobaredes, porque é a primeira vez que o fago, ademais, no pleno, como en todos os casos, todas esas, o que está saíndo en pantalla ahora mismo é a través da sede electrónica, é dicir, eu en determinado momento tiven os meus problemas de acceso polo tema das cookies que me arreglaron Vanessa, bueno, os traballadores municipais, e como vedes, todo o que levo posto hasta ahora é a través da sede electrónica, é dicir, si accedemos uns, lógicamente teñen que acceder os outros. De todas formas, ahora vamos ao punto do que falábamos. Vale, o plan de prevención de incendios. Vale. Aínda que xa todos coñecedes o que hai, vámolo a explicar igual para que conste na orde do día. Vale, o plan de prevención de incendios que traemos aquí hoxe a aprobación inicial parte xa do ano 2018 dunha orde que publicou a Xunta, un convenio de colaboración suscrito entre a Xunta de Galicia, o FEGAMP e a SEAGA, esta empresa pública, en materia de prevención e defensa de incendios forestais e coa finalidade de establecer un sistema público de xestión da biomasa no que son as faixas secundarias. O Concello de Ribadumia adheriuse a este convenio de colaboración coa Xunta, FEGAMP e SEAGA, mediante a aprobación no pleno do 5 de setembro de 2019. Nese pleno foi aprobada esa adhesión por maioría, por 12 votos a favor, independientes, Partido Popular e Somos Ribadumia, coa abstención, naquel caso, do PSOE. Durante estes anos, de 2018 hasta ahora, pois tivo distintas adendas que se foron téndelas aí resumidas, distintas adendas e modificacións que se foron levando a cabo e que pois, hoxe en día deu lugar, bueno, sabedes o tema da xestión da biomasa que xa falamos, e o tema de que hai que manter a determinadas distancias de puntos, sobre todo de vivendas, núcleos urbanos, empresas, pois unha distancia determinada para cada punto, limpio, sin árbores, sobre todo, sin pinos, sin acacias e sin eucaliptos. Aí tendes, por exemplo, pois eso, hai que separar, por exemplo, 50 metros de campings, gasolineras, industrias en general, de solo urbano, de vivendas illadas donde hai personas. Despois, noutros lados, por exemplo, no tema das instalacións eléctricas, pois hai que separar 5 metros, nas pistas forestais 4. Eso é o que establece o convenio que, en principio, temos que ter todos os anos limpo ao redor esas faixas secundarias ao redor deses distintos puntos. No mismo convenio, na cláusula número 7, unha das cousas que tiña que facer o SEAGA, o que se comprometía o SEAGA para axudar, neste caso os concellos, nesa cláusula 7, apartado 2, letra A, unha das actuacións documentais que tiñan que facer era elaborar de forma técnica a documentación necesaria para a aprobación do Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais, que é xustamente o que nos mandaron, non sei seguro, creo que no mes de setembro foi cando entrou por rexistro despois do pleno anterior, e foi o que nos mandou SEAGA para proceder a esta primeira aprobación inicial. Nese plan, como vedes aí, ao lado esquerdo tendes pois, o que sería o índice. É un plan que resume pois as características do Concello Ribadumia en general, fai unha introducción e un resume do que é o ámbito territorial, a súa situación, as parroquias, define o que é a fauna, a flora, todas estas cousas, fai unha análise dos incendios que se produciron desde o ano 2008 hasta o ano 2020. Si vos fixades na gráfica aquela que está alí arriba, precisamente o momento álxido. Nese período de tempo foi o ano 2013. Tamén fai un estudio, téndelo aquí abaixo, igual non o vedes ben, dos incendios que houbo durante todos eses anos en todas as parroquias. Por exemplo, casualmente, que todos pensaríamos que o mellor Besomaño, que é a parroquia que máis arborado ten neste momento, pois sería pois das que máis incendios ten, pois non. Xustamente a que máis ten en todo este período é Ribadumia, con 17 incendios, e a segunda que vai por detrás é Lois, que tivo neste período 14 incendios. Pois nese plan faise esa análise do risco tamén tendo en conta pois neste período de ano todos os incendios que houbo, incluso a cantidade de o tipo e a cantidade de hectáreas que se queimaron. E despois ao final o que fai é unha serie de recomendacións e están incluídas todas as parcelas afectadas neste plan de incendios, é dicir, todas aquelas parcelas que terían que estar limpas ao redor eses 50 metros, 15 metros, dependendo da situación concreta, que tal. E tamén ao final inclúe mapas, como estes que tendes aí, donde, si vos fijades, a zona marcada en morado sería a zona delimitada por persoal técnico do Concello, donde hai son zonas a protexer, lógicamente, e o verde que tendes ao redor pois serían esas franxas de 50 metros, 15 metros, 5 metros, que teríamos que proteger. O procedimento que temos que facer aquí ahora é darlle aprobación inicial. Unha vez que lle deamos esa aprobación inicial, haberá que facer unha exposición pública de 20 días hábiles para que se poidan presentar as alegacións pois, que a xente estime conveniente, si o estima así, e ao mismo tempo hai que remitir o plan con esa aprobación inicial á Dirección Xeral competente en materia forestal para que lle dea un informe favorable que ademais é preceptivo, é obligatorio e é vinculante. Entendemos que, lógicamente, isto está feito por técnicos forestais da empresa pública, entendemos que non terá ningún problema, pero bueno, é un trámite que hai que cumplir. Unha vez que esas dous procedementos se fixeron, ten que volver aquí, temos que volver a aprobalo e darlle aprobación definitiva e posteriormente publicalo tanto entendo no boletín oficial da provincia como nas redes sociais e no taboleiro de anuncios do Concello. Gracias, Pilar. Algunha aclaración, observación? Pasamos a votar o punto 6 da orde do día, que é plan de prevención de incendios. Votos a favor? Pasamos ao punto número 7 da orde do día, que é delimitación de zonas de descarga e descarga. Bueno, neste punto da orde do día, bueno, ven un pouco a unha serie de peticións que nos fixeron por escrito aquí no Concello e tamén dun xeito verbal, pois tanto usuarios, pero máis que usuarios, aqueles propietarios das tendas, dos almacéns locales de aquí do Concello de Ribadumia que teñen dificultades para a carga e descarga da súa mercancía. É certo, pedimos un informe bueno, pois ao técnico municipal para, bueno, pois de alguna maneira pois poder acreditar, digamos, e cubrir esta necesidade ou esta demanda por parte bueno, dos comercios e de Barrantes, non? Entonces, bueno, si é certo que no centro de Barrantes hai unha maior concentración de locales comerciales e locales de ocio e que é imprescindible regular pois un pouco a carga e descarga e que, bueno, pois que hai que habilitar pois uns espacios precisamente para que de alguna maneira que tamén facilite pois eso, que os comercios pois poidan traballar máis cómodamente e que poidan utilizar pois estos espacios reservados para carga e descarga e bueno, que de alguna maneira que é unha iniciativa que a día de hoxe pois é fundamental, non? Bueno, aí se seleccionaron a parte dos, bueno, hai uns criterios para a elección da situación dos espacios reservados de carga e descarga. Os criterios pois son os seguintes, que se deberá localizar na confluencia de dúas de rúas ou puntos nos que se concentren en maior número de establecementos comerciais con necesidade de reservas de espazos para a carga e descarga de mercadorías. e que deberán alterar o mínimo posible a distribución actual de plazas de estacionamento de vehículos. Hai unha serie de características dos espacios reservados para a carga-descarga, que deben contar coas seguintes características: adaptarse dentro do posible ás actuais dimensións das plazas de aparcamento, contarán con sinalización horizontal en cor amarela según as indicacións establecidas pola normativa vixente. Así mesmo, no caso de que o espazo de reserva utilice dúas prazas de aparcamento regular, a sinalización reflexará tal circunstancia para que fóra do horario previsto se poida utilizar de maneira normal. E contará cunha sinalización tamén vertical indicada dos horarios previstos para a carga-descarga, así como dos días laborais e tamén a aplicación de reserva. E respecto ás limitacións horarias, tamén se propón o espacio de reserva que queda limitado para a carga e descarga de luns a sábados en horario de 7 a 10 da mañán e de 4 a 7 da tarde. Propostas de espacios reservados para a carga e descarga. Bueno, pois sería a avenida Bouza Martín, dúas na avenida Bouza Martín, en Caleixón Loureiro, en Ramón Cabanillas e en Valle Inclán. Creo que está localizado aí perfectamente no mapa. É dicir, bueno, para concretar e velo máis reflexado, é dicir, sería aquí pois donde está o supermercado, bueno, antes Tandi, e tamén a floristería, sería donde está a carnicería, pois no entorno de Manuel Pelecho, non? Despois tamén estaríamos falando aquí, bueno, entre a panadería Boutique do Pan, non? E tamén estamos a falar bueno, aquí no entorno do Lareca tamén, nesa parte, e creo que están as cinco, a farmacia, no entorno da farmacia tamén de Barrontes, efectivamente, no entorno da farmacia de Barrontes. Algunha aclaración ou observación? Pasamos a votar este punto, número 7, que é a delimitación de zonas de carga e descarga. Votos a favor. Abstencións 0, bueno, en contra 0. Pasamos ao punto número 8 da orde do día, que é un inicio de expediente de desafección de camiño parcial e de camiño no lugar do Freixo. Bueno, dicir que este punto, antes de inicialo, normalmente, ou sempre se fai, non normalmente, senón que sempre se fai, hai unha xunta de portavoces na que se comentan os puntos a levar a pleno. Dicir que nesta xunta de portavoces pois non se comentou, e tampouco se enviou a documentación, digamos, á comisión de obras celebrada o martes día 2. Pero na comisión de obras comentouse bueno, que si había por parte dos grupos dos portavoces dos distintos partidos, se había algunha, digamos, algún en contra, pois evidentemente pois se retiraría do punto da orde do día. Non foi así, senón que se abstiveron. Evidentemente pois tratamos de organizarlo para levalo a pleno, se lle dou toda a información nese momento, precisa, se fixeron as consultas que, bueno, que entenderon preguntas para dar as explicacións oportunas, e por eso decidimos de algunha maneira incluílo a pleno, porque non houbo nadie que na comisión pois de algunha maneira dixese o contrario. Bueno, aquí trátase dunha petición dunha veciña, dunha solicitude de desafectación parcial do camiño público, Elisa María Fernández Varela, no lugar do Freixo, no que bueno, sí, descripción, unha franxa de terreno, que, bueno, pois anteriormente se destinara a camiño, nunha extensión de 58 metros cuadrados, aproximadamente. Os lindeiros, pois polo norte, pois é unha finca urbana, Freixo número 20, de Elisa Fernández Varela e Francisco Javier Fernández Varela. Polo sur, a finca número 73, que tamén é de Elisa Varela Martínez e Elisa María Fernández Varela e Jaime Lamas Casariego, e zona excluída da finca número 71 de Teodoro Besada Leiro e Guadalupe Ribadomar Chaves, antes de Pilar Mosteiro Fernández. Polo leste, a finca número 73 de Elisa Varela Martínez, Elisa María Fernández Varela e Jaime Lamas Casariego, e tamén camiño municipal. E polo oeste, a finca urbana Freixo número 20 de Elisa María Fernández Varela e Francisco Javier Fernández Varela. Bueno, se valora o terreno a 58 euros metro cuadrado por 50 euros metro cuadrado por o coeficiente reductor estimado, que é 0,60, e eso dá 1.740. Ten o informe favorable do técnico municipal e, pois, este é o resumen final. Algunha aclaración ou observación por parte de algún concelleiro? Pasamos a votar entonces o punto número 8 da orde do día, que é o inicio de expediente de desafectación do camiño no lugar do Freixo. Votos a favor? Votos en contra? Pasamos ao punto número 9 da orde do día, que é dar conta do informe de morosidade do terceiro trimestre 2021. Pasa a comentar o punto a secretaria interventora Dolores. Sí, los datos de morosidad y periodo medio de pago del tercer trimestre del 2021 son los siguientes. Periodo medio de pago, 12,35 días en pagos realizados en el periodo. Periodo medio de pago, 12,35, pago dentro del periodo legal de pago 461, por un importe de 329.630,15. Pagos realizados fuera del periodo de pago, 23, y por un importe total de doscientos sesenta y cinco, perdón, de 26.558,43. Esto da una media de periodo medio de pago de días en el tercer trimestre de 19,84. Gracias, Dolores. Algunha aclaración ou observación? Pasamos a votar o punto número 9 da orde do... Bueno, votar no, era dar conta simplemente. Perfecto. Pasamos ao punto número 10 da orde do día, que son dar contas de... Bueno, sí, efectivamente, se había presentado, bueno, na propia, nunha dos escritos de Enrique, bueno, pois se trataba de indicar, pois, a retirada de dar contas, que falta documentación, evidentemente dos puntos que vamos a dar conta non temos documentación, porque o que se trata precisamente de informar máis que de outra cousa, é dicir, de informar e poder dar información precisamente aos veciños de aquí do Concello de Ribadumia. Por iso que non ten ningún tipo de informe, por eso non podemos dar ningún tipo de informe como eles solicitan. A pena que, bueno, que se retiren do pleno. Creo que na comisións que hubo martes xa eles mismos dicían que iban a ir en contra de todo o que nós apoiásemos por iniciativa, simplemente, e iso de algunha maneira pois vén a acreditar precisamente que se levantaran dunha maneira pois airada, pouco formal deste pleno deste pleno municipal. Por lo tanto, vamos a pasar a dar conta do punto número 1, do punto número 10.1 da orde do día, que é a fibra, que pasa a comentar a concelleira Pilar Martínez. Vale. Aquí simplemente o que se trata é de informar o último que se fixo en relación co tema da fibra naqueles lugares que falamos que houbo reclamacións aquí no Concello por parte de moitos veciños, sobre todo pois en determinadas zonas moi controladas. Xa se tratou este tema en pleno, xa non me acordo se foi dar conta, se foi en resposta a algunha pregunta de algún grupo, e simplemente o que se trata é de comentar os últimos pasos que se deron. Chegáranse a presentar non sei se 37 reclamacións que foron máis menos contestadas por Telefónica, unhas no sentido de que xa tiñan cobertura, as menos, outras no sentido de que se lles iba a dar cobertura porque aínda estaban dentro do PVAM 2019 e iban ter cobertura porque teñen prazo para estendelo hasta o 31 de decembro de 2021, e despois finalmente había outras, as máis, que a mesma Telefónica recoñecía que nin tiñan cobertura, nin tiñan prevista nin a corto nin a medio prazo. Entonces, en función deso, o que fixemos foi reunir a todos os veciños afectados, comunicóuselles personalmente, sobre todo os que en principio a resposta foi negativa por parte de Telefónica, e convocalos a unha reunión que tivemos na Casa de Cultura de Ribadumia, si non me equivoco, foi o día 20 do mes pasado, non teño ahora aquí a axenda, pero bueno, creo que foi un miércoles do mes pasado. Entonces nesa reunión fomos, bueno, por parte do Concello, e tamén levamos un técnico que é o que nos asesora xeralmente nos temas de telefonía e telecomunicacións. Entonces, as persoas que estiveron alí, bueno, preguntaron e estivémoslles explicando, incluso este técnico explicoulles outras posibilidades fora da fibra, sobre todo para estas personas que non imos ter, eu inclúome entre elas, posibilidade de conectarse á fibra nin a corto nin a medio prazo. Explicáronse outras solucións e alí acordamos entre todos, porque estaban a maior parte dos afectados, acordamos que o Concello iba a axudar a redactar de algunha maneira un escrito que eles poden e que están agora solicitando e presentando para remitir tanto á Xunta, o organismo correspondente da Xunta de Galicia, como ao instituto correspondiente da Secretaría, creo que é do Ministerio de Interior, se non me equivoco, a Secretaría de Telecomunicacións, para que cada un presentase o seu, si estaba de acordo, e ao mesmo tempo que o Concello vai presentar como Concello tamén pois un escrito poñendo de manifesto todas estas, entendemos que non sabemos si son irregularidades, pero bueno, aí hai unhas dudas porque, entre outras cousas, toda esa extensión de fibra se fixo con fondos públicos. De feito, non hai moito, Telefónica sacou unha nota de prensa dicindo que en Ribadumia estaba o 64% do concello cuberto de fibra, cando a realidade non é esa, porque na zona, por exemplo, do Freixo, quedaron moitas casas, e na Regueira quedaron moitas casas sin poder conectarse á fibra. Entonces, aínda que che digan que esa zona está cuberta por fibra, non é certo, porque non temos acceso a ela. Entonces, eso foi o que acordamos nesa reunión. De feito, eso, xa hai veciños que viñeron a recoller o escrito e que o presentaron, e hai outros que o levaron e que están pendentes de presentar e de remitir tanto á Xunta como á Secretaría de Estado de Telecomunicacións. O mismo que os dous escritos que se van presentar do Concello. Gracias, Pilar. E vamos a dar conta tamén das multas COVID, na que sería o 10.2, nas que, bueno, pois de algunha maneira se pide por parte do goberno a devolución de todas as multas do primeiro estado de alarma. E como afecta ao Concello de Ribadumia. Bueno, de algunha maneira, as anulacións das multas relacionadas cos termos de alarma, co estado de alarma, podemos dicir que hai sancións ou multas que son competencia da Xunta de Galicia e hai multas sancións que son competencia municipal. Das de competencia da Xunta de Galicia son, digamos, as sancións por incumprimentos relacionados co estado de alarma, por exemplo, por entrar e salir de concellos afectados por peches perimetrais ou por non inscribirse no rexistro de viaxeiros. Tamén tramita, dicir que tramita a Xefatura Territorial de Sanidade correspondente, non hai constancia nin da tramitación nin na recaudación, e que si é certo que son remitidas polo Concello de Ribadumia, unha foi por saltar o peche perimetral e oito por saltar o toque de queda. Dicir que o Concello de Ribadumia non ten ningunha competencia neste sentido, e polo tanto non temos información do estado nas que se encontran, digamos, pois estas sancións. E as que son de competencia municipal son sancións relacionadas coa normativa sanitaria vixente, como por exemplo o uso das mascarillas ou por viaxar con persoas non conviventes nun vehículo. E tamén, bueno, pois isto sí as tramita o Servicio de Recaudación do Concello, pero estas sancións, estas que son de competencia municipal, non están afectadas pola devolución que propón ou que, bueno, pois de algunha maneira, pois o o goberno do Estado pois, bueno, pois trata da devolución, non? Entonces, aquí hai un número de 60 multas, o importe emitido eran 3.400 euros, o importe cobrado son 1.700 euros e hai un importe pendente que tamén son 1.700 euros. Pero xa digo que estas de competencia municipal non están afectadas pola devolución que propón o goberno no primeiro estado de alarma. Pasamos ao punto número 10, 11 da orde do día. Algunha rogo, algunha pregunta? Pilar? Sí, eu presentei onte en nombre de Independientes por Ribadumia un escrito no rexistro, cumplindo a normativa relativa ao uso deste rogos e preguntas. Unha das cousas que establece a normativa é que deberíamos, non é obligatorio, aqueles que queren facer rogos e preguntas e que se contesten ben, pois deberíamos presentalas por escrito mínimo 24 horas antes do pleno para que se nos contesten no pleno. Entonces, nós, como grupo, temos unha pregunta que facer. Eu presenteina por rexistro. Non sei si Dolores queres ler ti. Tela aí. Bueno, pois teño eu, non hai problema. Presentouse rexistro de entrada 2021 3040 o 3/11/2021 ás 14:42:29. Neste escrito, o que manifesta o grupo de Independientes por Ribadumia é que teñen coñecemento a través dos medios de comunicación e das redes sociais que Somos Ribadumia, partido integrado no grupo mixto da Corporación Municipal, ten dúbidas sobre a legalidade do proxecto da bancada que se ten previsto colocar no parque infantil de Barrantes e, segundo os mesmos medios, presentou escrito por rexistro no Concello que o vindeiro xoves 4 de novembro está convocado pleno ordinario no que se inclúe o correspondente punto de rogos e preguntas. En relación co anterior, solicitamos que nese punto se lle dea resposta ás seguintes cuestións. Unha, que se lle explique á corporación o proxecto que se pretende levar a cabo no parque infantil de Barrantes e, dous, que se informe sobre a veracidade ou non desas irregularidades denunciadas por Somos Ribadumia, tanto nos medios de comunicación como nas súas redes sociais. E para que conste para os efectos oportunos, asínase este escrito en Ribadumia o 3 de novembro de 2021. Pois ben, vamos a ver, efectivamente, con respecto a esa pregunta, Pilar, sobre esas irregularidades, dicir que no caso de Somos Ribadumia, con fecha 27/10/2021, presentou un escrito aquí no Concello poñendo en duda, de algunha maneira alertando dunha maneira negativa, digamos, a mellora do parque infantil aquí en Barrantes. E aparte, se atreveu a sacalo nos medios de comunicación, e aparte nas redes sociais, pero nun medio de comunicación dicía que posiblemente non cumpra os requisitos de seguridade da Xunta e de Europa. Dicir que estas cousas non se poden sacar así con esa alegría, esa é unha falta de responsabilidade. O parque infantil de aquí de Barrantes, nesa zona, na praza do Concello, na parte de arriba, pois non está no mellor estado, e nós o que queremos é pretendemos darlle unha transformación, melloralo dunha maneira notable, non? E aparte, se fixo ou se fai consultando cos propios veciños, coas propias persoas que de algunha maneira acuden a diario pois ao parque infantil, e creo que algúns concelleiros pois que visitaron a zona estuveron en contacto precisamente cos pais e cos nenos para que valorasen tamén, e tamén hubo pais que viñeron aquí ao concello, tamén estuveron con concelleiros para que de algunha maneira pois tamén se lle explicase o, bueno, pois un pouco o que se pretendía facer e ao mesmo tempo pois tamén unha mellora. A verdade é que por parte de nos sorprende que por parte de Somos Ribadumia, por parte de Enrique, pois que sin ningún tipo de bueno, sin ningún tipo de información ao respecto, atrévese a dicir que se pretende facer un parque infantil ou mellorar un parque infantil sen adaptarse ás normativas que, bueno, pois de algunha maneira pois marca o regulamento. E lonxe deso, non? O Concello de Ribadumia precisamente traballou e está a traballar. Para que ese tipo de melloras adaptalas precisamente ás normativas da Unión Europea, ás normativas marcado CE, ao mesmo tempo que estén revisadas e acreditadas por, digamos, por autoridades e por empresas competentes en materias e certificadas por ENAC. A verdade é que no caso de Enrique é unha pena que non queira mellorar o parque ou que poida poñer trabas día tras día, creando pois unha incertidumbre precisamente nos pais e nos nenos, cando eu creo que o que hai é que empuxar, porque xa é difícil a veces levar a cabo pois este tipo de xestións, para canto máis se encontras persoas que se supón que teñen que traballar por un mismo obxectivo e ao final o que fan é pois de algunha maneira tratar de atascar e de crear problemáticas para non mellorar a situación. Nós, como equipo de goberno, estamos a traballar e creemos que esa é unha mellora importante, unha mellora que lle hai que dar aos pais, e sabemos e somos conscientes que a día de hoxe non están nas mellores condicións, pero tamén é certo que lle queremos dar un cambio, por eso estamos tardando en poder levar a cabo esa actuación. É unha actuación que ao mellor pois está valorada en torno a 6.000 euros pola valoración que estamos a ter, e este escrito que presentou Enrique, ademais aquí no Concello, pois digamos que é unha información sesgada, unha información que non se adapta practicamente á realidade. El fala de irregularidades do parque, dice que a normativa autonómica recolle no artículo .3.2 do decreto 245/2003 do 24 de abril, polo que establecen as normas de seguridade nos parques infantís, as superficies previstas para o xogo deberán estar debidamente acoutadas dun xeito seguro. E quédase aí, e pasa isto con absoluta alegría. Cando o texto completo que dice a norma dice que as superficies previstas para o xogo deberán estar debidamente acotadas dun xeito seguro e separadas do tráfico rodado, ben mediante un distanciamento mínimo de 30 metros ou ben a través da súa separación por medios naturais ou artificiais que protexan os menores do perigo derivado do acceso inmediato á calzada. Temos unha distancia real de 45 metros e de 60 metros. Polo tanto, cumplimos perfectamente sen ningún tipo de problema. O que non se poden é crear dudas sobre un proxecto que é para mellorar, digamos, o propio parque e tamén para que os nosos nenos e nenas, pois, de algunha maneira, pois, poidan disfrutar del. Tamén nos dice, falando de irregularidades e unha información sesgada, ademais deste decreto hai en vigor diferentes normas UNE que definen moi especificamente as condicións que deben reunir os parques en diversos aspectos, en concreto as relativas ao seu illamento da contorna, separación de vías e accidentes xeográficos ou físicos, accesibilidade, etc., feitas as pertinentes consultas. A verdade é que tamén sigue sendo unha información sesgada porque é bastante máis completo e o Concello de Ribadumia pois cumple perfectamente con, bueno, con esas para cumprir a normativa. O decreto 245/2003 basíase, entre outras normas, na UNE 147103/2001, e que a verdade é que é unha pena que nos estemos metendo en tanta legislación cando as cousas a veces son moito máis fáciles. O que trata de facer Enrique e, bueno, e as persoas que o apoian tamén de algunha maneira, pois é precisamente crear problemáticas para que non se leven a cabo estes proxectos, cando é moi complicado precisamente ter claro o que se quere, é moi complicado buscar a financiación, é moi complicado executar, para canto máis que haxa persoas que de algunha maneira pois poñan pedras no camiño para que non se leven a cabo estes obxectivos. Bueno, falamos de planificación e xestión das áreas e parques de xogo ao aire libre. Acá no apartado 5.2 de delimitación de área parque indica o seguinte: as superficies previstas para o xogo se deben acotar de forma segura, arbustos densos, valles, etc., para separalas de calles, aparcamentos, vías de tren, aguas profundas, pendentes ou outros peligros similares. É dicir, poñer algún tipo de obstáculo que reduzca a velocidade da marcha do cativo da súa fuxida do parque cara a algún dos perigos anteriormente citados. O maior perigo que presenta este parque da proximidade é a proximidade do anfiteatro, o cal está xa delimitado polo propio valado do anfiteatro, polo que nunca se vai a producir un acceso libre de dito desnivel pendente. Bueno, eso por unha parte, pero e aparte, nós recentemente o equipo de goberno, a través dunha subvención de infraestructuras na que se invertiron pois, aproximadamente uns 20.000 euros na mellora dos parques infantís. Hai que dicir que na anterior legislatura, gobernando con nós, con este equipo de goberno, tanto Enrique como Pepe,. Das cales, digamos, que os parques infantiles eran responsabilidade deles. Na anterior legislatura, xa non, anterior ao 2015, se colocou, eu non sei se se pode, poñer en vídeo, se colocou, bueno, pois un dos columpios, non?, que na anterior legislatura estas dúas persoas, pois de algunha maneira, ese columpio, digamos que non cumplía coa normativa, non cumplía co marcado CE, nin estaba de algunha maneira certificado ou verificado. Este ano, precisamente, este equipo de goberno, o que fixemos foi retirar ese parque infantil e colocar un novo, este columpio, e colocar, pois, precisamente outro, e xa digo, porque ademais temos a documentación que está certificado, non? Certificado por unha empresa certificada por ENAC, un dos máximos organismos que, bueno, pois que de algunha maneira pois que acredita pois este tipo de instalacións. Entonces, eu creo que ese era o estado do parque que estaba anterior ao ano 2015, que do 2015 ao 2019, cando Enrique Ouviña e Pepe pois non fixeron absolutamente nada porque non sabían exactamente o que tiñan entre mans, non? E hai tamén outro, bueno, un novo columpio, un novo xogo, non? Que foi o que sustituímos precisamente por eso, non? Que ademais está acreditado e certificado por ENAC. Por eso que todo o contrario do que nos poida transmitir Enrique e que poida estar apoiado polos distintos partidos, PSOE e Partido Popular, que lle poden dar credibilidade cando precisamente estes certificados son os de máxima garantía. Este certificado por ENAC, é unha das, bueno, é unha asociación, sin ánimo de lucro, pero é a entidade nacional de acreditación, é o máximo en acreditación deste tipo de que de algunha maneira autoriza, digamos, a empresas certificadoras para, bueno, para dar o visto bo, digamos, pois a este tipo de instalacións. Polo tanto, eu creo que anterior a ese escrito que presentou Enrique a finales de junio, mediados de junio, modificamos, repasamos todas as instalacións ou todos os parques infantís e a instalación que se puxo deste novo equipo xa está certificado por ENAC. Polo tanto, nos adiantamos moito máis. Estamos buscando a seguridade de todos os nenos e nenas, estamos certificando precisamente este tipo de instalacións que estén marcados por CE e ao mesmo tempo de algún, que estén acreditados por unha entidade deste calibre que é a única que existe en España, que de algunha maneira pois, lle dá cobertura a outras empresas para facer as visitas e inspeccións aos distintos parques. Polo tanto, a verdade é que é unha pena que dende a oposición que se este facendo un traballo tan sucio e sobre todo que non cumplan, ou que non se informen ou que non consulten cando lle falta información, datos e sobre todo saber estar. Algunha outra aclaración? Damos por terminada esta... No, saco de registro. Damos por terminada esta sesión ordinaria, sendo as 20:56.